O Instituto Virxe do Mar de Noia está a ser obxecto dunha actuación que permitirá mellorar as condicións dos estudantes e traballadores para o curso que está a piques de comezar. Un investimento de 339.000 euros permitirá a renovación da fachada principal, sustitución de fiestras e a reparación dunha marquesiña, adaptando o plan de nova arquitectura pedagóxica que desenvolve a Xunta para impulsar centros máis sostibles e eficientes. Fixos a renovación da carpintería exterior do edificio que xa están implantadas e neste momento estáse con montaxe da andamiaxe dos elementos propios para poder actuar na fachada e mellorar as condicións de aillamento desas fachadas e tamén garantir ou mellorar a impermeabilización e demais. A obra contempla tamén unha serie de actuacións na cuberta orientadas a corrixir determinados problemas de filtracións e humedades, supón un investimento duns 330.000 euros aproximadamente e súmase a outra serie de actuacións que se viñeron desenvolvendo por parte da Consellería de Educación ao longo dos últimos anos na nosa localidade, tanto no Colexio Felipe de Castro como no campo de San Alberto, como tamén nas instalacións recientemente creadas do comedor escolar de Abarquiña. En total, a Xunta está a cometer 28 actuacións en centros educativos do Barbanza que arrancarán o curso notablemente mellorados. Nesta comarca do Barbanza estáse a facer 28 actuacións por un importe de casi 3 millóns de euros. Desas 28 actuacións, 5 son actuacións de rehabilitación integral ou que supoñen xa un esforzo, unha actuación importante. Estamos a facer tamén 18 actuacións que, se ben certo son menores, permítenos preparar os centros educativos para o inicio do curso escolar, pero tamén estamos avanzando na accesibilidade universal dos nosos centros. Estamos instalando en 2 centros educativos ascensores e tamén estamos a facer avances moi importantes en canto é a xeneración de enerxía renovable, e en 3 centros desta comarca estamos a facer instalacións de placas fotovoltaicas. Trátase do IES Fontexería de Muros, o campo de San Alberto de Noia e o IES Coroso da Ribeira.